Bon, boa tarde xa, porque penso que xa é boa tarde. Ainda non comemos. Tomamos cualquier cousa aí fora. Bon, eu quero comezar por agradecer a Academia o convite, que entendo que non é un convite persoal, senón que é un convite ao meu grupo de investigación, a Galabra, que eu de alguma maneira represento aquí. E tamén quería aproveitar a oportunidade para parabenizar o traballo recoñecer públicamente e parabenizar o traballo que está a facer a Academia nos últimos tempos, e tamén para lle agradecer ese traballo. Dito fica, non? Dito fica públicamente. As ideas principais do meu traballo están no título, da miña exposición están no título, é dicir, que ten moita metáfora. Aparece a palabra galeguía, que tentarei explicar despois, mas aparece a trave, a chave, bon, falaremos niso, mas penso que son relativamente transparentes e, como digo, están colocadas aí. E esas ideas principais que eu quero compartillar hoxe aquí convosco están sustentadas no traballo de investigación do meu grupo, que tamén aproveitarei para presentar, ainda que sexa brevemente, aproveitarei para presentar. A nivel de procedimento, eu pretendo sintetizar moito os principais resultados deste grupo de investigación, do Grupo Galabra, en relación co relacionamento galego-lusófono, e depois colocar algunhas reflexións xerais que quizá teñan algunha utilidade para o asunto que nos convoca neste seminario, o asunto do relacionamento cultural galego-lusófono e do papel da Galiza ou dos modos como a Galiza pode intervir nese relacionamento. Antes de comezar con ese procedimento, permítame que explique únicamente unha das palabras do título, a palabra galeguía. A palabra galeguía ten a ver co que nós facemos e co que nós estudamos en Galabra. Nós estudamos sistemas culturais, estudamos o funcionamento, a estrutura, a organización, as relacións internas de sistemas culturais e tamén as relacións externas de sistemas culturais. Aquí lo que nós chamamos intersistemas. Isto é un conxunto de comunidades, vamos simplificalo desa maneira, de comunidades que se relacionan entre sí. Relacionanse de diverso tipo, de diversas maneiras, e alegando diferentes elementos comuns, diferentes materiais comuns. Hai un intersistema que ocupa os nosos traballos nos últimos anos, que é o intersistema que internacionalmente se coñece como lusófono, que é dicir, aquel conxunto de sistemas culturais que alegan compartillar un material que é un material constitutivo e un material central, que é a lingua. A lingua, internacionalmente coñecida como portuguesa, en palabras de Carballo Calero, diría aquilo do romance ibérico occidental, en fin, o portugalego, que din agora o Bagno, por exemplo, o brasileiro. Lapa tamén fala, efectivamente, Lapa tamén falaba niso, moi ben apuntado, o galego portugués, o portugués. Claro, como lle chamamos a este intersistema? Esta é a questón. Internacionalmente, como digo, é coñecido como lusofonía. Ben, é verdade, e hai persoas neste auditorio que saben moito máis do que podo saber eu na vida de relacións diplomáticas e culturais, que non é un termo pacífico. Lusofonía leva consigo luso en toda a xente se recoñecen, en todos os axentes que participan neste intersistema se recoñecen co termo luso, hai sombras do colonialismo por trás, e entón non é a primeira vez que varios axentes, varias persoas, grupos, incluso institucións que participan deste intersistema que tentan socializar outra palabra ou propor outra palabra, outro conceito para entender isto. No ano 2005, aquí en Santiago de Compostela, a Asociación Internacional de Lusitanistas, que é a principal organización académica de estudos lusófonos no mundo, organizou, como digo, na Universidade de Santiago de Compostela, o seu 8º congreso. Fai congresos trianuais e organizou un aquí. E para alén de traballos académicos e de comunicacións, etc., había tamén unha parte cultural relativamente forte naquel congreso. E había, entre as actividades culturais, unha mesa de escritores e escritoras. E aí hai escritores da Galiza, de Portugal, do Brasil, da África, de Timor. E unha das encomendas que tiña esta mesa de escritores, para alén de escreveren e pensaren, e comeren e beberen, que todo fixeron, estaba de ver se había algunha alternativa para aquilo da lusofonía. Entre aquel grupo estaba Luís Rufato, un escritor brasileiro, moi coñecido, máis coñecido desde que participou na Feira do Libro de Berlín, en fin, moi coñecido, e el propuxo o conceito de galeguía,
E naquela mesa de escritores, polo menos, triunfou aquela idea de galeguía. Por qué? Porque a galeguía facía referencia ao territorio de orixe dese material común, da lingua común, a Galequia, a Galecia, en fin, aquel espazo. A Galiza non ten grandes cuitas nin problemas internacionais co resto dos axentes, é máis ben un territorio simpático o conxunto dos outros axentes. Aquelas sombras a que me refería antes de pasado, de imposición, luso, etc., fican banidas con este nome. E tamén é verdade que do punto de vista da Galiza, o feito de que a Galiza transparente naquel nome, en fin, algunha utilidade ten, algunha utilidade nese sentido ten. E ademais tamén o propio conceito de galeguía pensábase que podía transparentar, se queren como metáfora, non sei, mas transparentar aquela idea de que o intersistema non tiña centros, ou polo menos non tiña un centro claro, que era unha rede, nos chamamos unha rede distribuída. Vou facer unha parte, hai varios tipos de redes, rede centralizada, un centro, rede descentralizada, con varios centros, e é unha rede distribuída. Para que se faga unha idea, é a malla dunha rede de pescar. Esta idea da malla dunha rede de pescar, en que non hai centros, en que os varios nodos, os varios axentes teñen autonomía, máis coordínanse, traballan para o ben común. En fin, digamos que todo iso está relativamente estudado, hai interdependencia, hai un traballo colaborativo, hai confiabilidade entre esas partes. Entón, galeguía podía ser, como metáfora, podía servir para estes efeitos. Nos, nese sentido, utilizámolo, nos no grupo, en Galabra, utilizámolo para algunha das nosas accións de transferencia. É dicir, en 2007 fomos encargados de realizar un plano de relacionamento galego-lusófono por unha fundación daqui da Galiza, e chamamos aquel plano Galeguía, Encontro dos Cinco Cantos, por esta idea da utilidade específica que podía ter para a Galiza. Era un plano de relacionamento Galiza-Cabo Verde, en que localizábamos 3 ámbitos centrais, que era o turismo, as pescas e a cultura. E na cultura había música, gastronomía, desporto, en fin. Era un plano moi xeral. E entón coloco aquí, digamos, ese conceito de galeguía. Ten tamén algún senón, que é un conceito que haberá que socializar se é que os axentes envolvidos queren socializalo. A lusofonía terá outros senóns, mas está socializado, non é uso habitual. Feito este esclarecemento previo e primeiro, deixeme dicer que é o que nos facemos en Galabra. Teñen aí a páxina, se ven na páxina, está sediada na Universidade Federal de Goiás, porque Galabra é un grupo que nace en 1998 na Universidade de Santiago de Compostela, mas ten membros e até estrutura estável noutras universidades, neste caso na Universidade Federal de Goiás, ten unha estrutura estável, oficialmente recoñecida, igual que aquí en Santiago de Compostela, mas tamén ten membros na Universidade Ríter do Reis, de Rio Grande do Sul, na Universidade da Coruña, eu mesmo, na Universidade do Miño, etc. Que é o que nos facemos en Galabra? Nos estudamos a cultura como ben e como ferramenta, quer dizer, como ben, como patrimonio material e inmaterial, como ferramenta, como instrumentos con que as persoas organizan a súa vida e actúan na sociedade e nas mentalidades e nos modos de ver, nos modos de visón e de división do mundo. Vimos da literatura, vimos de facultades de filoloxía, temos unha costela forte para a parte da transferencia, da innovación, en fin, creamos algunha empresa spin-off, ese tipo de cuestións, e sobre todo o que estudamos centramos os nosos intereses no estudo do intersistema lusófono, vamos dizer así, no estudo da galeguía, este é o noso principal interese. E neste momento tivemos varios proxectos activos e neste momento temos activo un proxecto que sobre os impactos sobre os discursos, as prácticas culturais e os impactos que o Camiño de Santiago ten na cidade de Santiago de Compostela. Como ven, esta parte ligada ao turismo, a planificación, etc., está sempre presente. Ao longo dos nosos traballos, nós temos obtido resultados a través de proxectos individuais. Por aí circula un libro de Ernesto Guerra da Cal, do noso colega Xoel Rodríguez Gómez, que é a súa tese de doutoramento, el tamén fai parte do grupo, o estudo de traxectorias individuais como a de Guerra da Cal, como a de Alfredo Guisado, en fin, como a de Paz Andrade,
creo que tamén está ben nomealo aquí, fan parte dos nosos traballos e dos nosos estudos, igual que as investigacións sobre períodos marcantes do relacionamento galego-lusófono, pois o século XIX-XX, esta pasaxe, o período da chamada transición política na España, etc. Procesos até de aculturación dos galegos no Brasil, por exemplo, estudamos este tipo de cuestións. De todo isto, teñen moita máis información na nosa web, se quiseren, a vontade. De todo isto, retiramos algúns resultados que vou, co seu permiso, vou sintetizar aquí. Pretendo falar ou reter a súa atención apenas 20 minutos. Xa van varios deses minutos, a ver se consigo. Non prometo nada, mas tentarei. En canto a esa síntese de resultados a que me refería, vou falar de materiais, de campos, de modos e de funcións do relacionamento. Este, digamos, que sería o painel xeral. Materiais. Os materiais fundamentais do relacionamento, sobra dicer, a lingua. Dicía antes, a lingua é esa familiaridade, proximidade, identidade lingüística, porque isto vai depender dos grupos en xogo, os que coloquen, serán os que coloquen eses termos, e a lingua, como digo, é o principal elemento alegado polos varios axentes do intersistema. Temos que relacionarnos, é bon nos relacionarmos, por qué? Porque falamos a mesma lingua, ou unha lingua familiar, ou unha lingua próxima, ou unha lingua idéntica. Esta é a idea. Claro, este relacionamento non se basea únicamente na lingua, senón que basease na tradición, na historia compartillada, e nun conxunto de materiais culturais que están presentes e son alegados polos grupos e polos axentes que establecen esa relación en varios graos, en varios momentos, e son materiais culturais que teñen a ver, pois, por exemplo, coa celebración, os modos de celebración do San Xoán, por un caso, non? É dicir, de outro día na televisión falaba un brasileiro do Nordeste e dicía que aquí celebran o San Xoán igual que o celebramos nós no Nordeste. Pois isto tamén ten a ver con eses elementos de relacionamento. Claro, o que interesaría comentar aquí é o grao de consenso e de vixencia deses elementos, deses materiais con que nos relacionamos. En fin, colocarei algún exemplo. O saudosismo, a saudade. A saudade foi creada, esta idea de material identitario fundamental para a comunidade portuguesa, foi creado por Teixeira de Pascuais na década de 10 do século XX, foi inmediatamente apropiado polos galeguistas, con diferentes utilidades e valores, e pasou a identificar tamén esa comunidade galega. Canto hai de saudosismo na identidade das persoas que hoxe están aquí sentadas? En que grau, en que medida está vixente ese material cultural? En que grau hai consenso en volta de que os galegos somos galegos porque sentimos a saudade? Non sei se consigo explicarme con este elemento. Sería moi interesante, e nós, na medida das nosas posibilidades, estamos estudando iso, o grau de vixencia, o grau de consenso dos materiais culturais con que nos identificamos e con que nos relacionamos. Como digo, estamos investigando neste proxecto sobre o Camiño de Santiago, e os resultados, aínda que son provisorios, son curiosos, cuando menos. Cualificareinos como curiosos. Entrevistadas varias persoas que visitan Santiago de Compostela, de orixe portuguesa, identifican unha comunidade singular galega e identifican tamén unha comunidade galego-lusa. Podo até dicer as porcentaxes, que as persoas que identifican esa comunidade singular galega están por volta do 57% na nosa mostra. Insisto no carácter provisorio destas cuestións. As persoas que identifican unha comunidade, persoas portuguesas que identifican unha comunidade luso-galega, están por volta do 37%. En que asentan esa comunidade? En que materiais asentan esa comunidade? O primeiro que poderíamos dicer ou poderíamos pensar é na lingua. O primeiro material que identifican estas persoas entrevistadas é a paisaxe e o territorio, non é a lingua. Despois é a historia e as tradicións, non é a lingua. Teño aquí o elemento. Os hábitos e os costumes, e estamos no 20%, e son un 9% identifican a lingua como ese material. Obviamente fan falta máis estudos nese sentido, mas coloco este exemplo para que reflexionemos sobre o grau de vixencia deses materiais, o grau de utilidade deses materiais, e que
a lingua é o material central, mas non é o único material que nos une, non? O que é alegado como unión. Isto en canto a materiais. En canto a campos, o relacionamento galego-portugués localízase fundamentalmente, basicamente, no campo literario. O campo literario ten unha centralidade até mediados do século XX pois importante, entón iso enténdese tamén en grande medida, é o campo onde se elaboran ideas para a comunidade con unha maior forza, non? Con maior vixencia. Mas tamén ese relacionamento está presente no campo musical, no campo cinematográfico, no dramático, asociacionismo, no campo académico. Deixeme colocar apenas un exemplo sobre isto último, ou dous exemplos sobre isto último. Hai pouco foi nomeado doutor honoris causa o profesor Ramón Villares pola Universidade do Miño. Outro exemplo, falaba antes da Asociación Internacional de Lusitanistas. Permítanme indicar que nos últimos 8 anos esta asociación foi presidida por un galego, ia dicir por acaso, non sei ben se por acaso, mas en fin, o director do Grupo Galabra, o profesor Elías Torres, e neses 8 anos contou coa Secretaría Xeral doutra persoa do grupo, de Carmen Villarino, nos primeiros 4 e de min mesmo, eu mesmo era secretario xeral nos últimos 4 anos, para alén da profesora Raquel Bello, que agora está en Río Grande do Sul, que era responsável da revista da asociación. Aí este tipo de relacións tamén se establecen nese sentido. Relacións nos campos culturais de vario tipo. Para exemplificar este punto, déxame falar do saudoso Galego no Mundo. Non sei se hai persoas que se lembran daquela actividade, mas no ano 2000, Santiago de Compostela foi capital europea da cultura e entón a Cámara Municipal, o Concello, organizou unha actividade intitulada así, Galego no Mundo, latín en po. Este verso de Caetano, non? En fin, foi coordenada polo profesor Elías Torres, outra vez, e aquí estaban presentes cineastas, músicos, escritores do conxunto da galeguía ou da lusofonía. Daquelas relazóns establecidas nos campos culturais en sentido alargado, surxen actividades como os Cantos da Maré, por exemplo, que agora que se organizan cada ano na cidade de Pontevedra. Vayamos falamos de materiais, falamos de campos, vayamos aos modos. Como se establece ese relacionamento? En síntese, a intensidade do relacionamento é desigual. E depende en grande medida da situación política. A situación política entre os varios axentes. Estou a falar basicamente na Galiza, mas a situación política condiciona e determina ese grau e ese nivel e esa intensidade do relacionamento. Reparen que o galeguismo, o movimento que sustenta e que promove a identidade diferenciada da comunidade galega, vamos a definir así, tende a se relacionar na parte sobre todo portuguesa, non só, mas na parte sobre todo portuguesa, con axentes ou con grupos ligados á esquerda e ao ámbito progresista. Normalmente este é o que caracteriza, sempre así, mas en xeral, os nosos estudos é así. É a homoloxía política que se establece nesta relación. E dúas periferias non crían un centro, quer dizer, se hai periferia nos dous lugares, dificilmente, por máis que esas periferias aspiren legitimamente a ocuparen o centro nos seus respectivos sistemas. Mas o grau de relación, como digo, ten esa dependencia, a intensidade depende desa situación política. Outro elemento, os termos do racionamento son xeralmente son os colocados pola Galiza. Quer dizer, aí hai moito de non incomodar, de respeito, de non ser invasivo, non? Pola parte, nomeadamente, portuguesa. Non? Digamos que, se fose unha relación de outro tipo, digamos, os tempos márcalos ti, os modos, és tú a marcalos. Non? E despois hai outra conclusión, nesta síntese apresada que estuve a facer, que ten a ver co grau de institucionalización. Quer dizer, hai unha evidencia que demostra que a maior grau de institucionalización nas relacións, maior suceso desas relacións. Maior estabilidade, naturalización na cidadanía, maior suceso. Menor institucionalización, maior grau de individualismo, se queren, de carácter individual, máis fraqueza se establece nesas relacións. Eu dicía aquí a falar de materiais, de campos, de modos e de funcións desa relación. Para que nos relacionamos? Este é o ponto
eu creo que central do que eu vou comentar aquí, non? Para que nos relacionamos? Para que nos relacionamos con Portugal e tal? Que é unha boa pregunta. De entrada, eu creo que é unha boa pregunta. Para que? Históricamente e en xeral, Portugal e a lusofonía no seu conxunto, mas sobre todo Portugal, desempeña unha función para Galiza e para o galeguismo chamada de reintegración, que é un sistema que compartilla, nos chamamos con o profesor Beramendi, o referente afirmativo, que é aqueles elementos, aqueles marcadores identitarios que identifican a propia comunidade. Bueno, Portugal compartilla coa Galiza eses marcadores. Cultura popular, lingua, historia, en fin, etcétera, etcétera. É aquel sistema con que os grupos galeguistas aspiran a se reencontrar, para se autocompletar, digamos. Esta é a función histórica que desempeña o sistema portugués para Galiza. Hai momentos concretos en que desempeña outras funcións referenciais, por exemplo, a función da analoxía ou de emulación. Na altura do 25 de abril, para os grupos da esquerda galegos, Portugal era o modelo a imitar. Había aquela memoria da historia compartillada, había aqueles discursos de unidade lingüística, en fin, con moitos matices, mas sobre todo había un proxecto político e había que eles estaban por diante nun determinado proxecto político e nós, os galegos, tiñamos aí un modelo que imitar, non? En algúns momentos tamén o mesmo acontece noutros sistemas, quer dizer, o Brasil en grande medida tamén serviu nos anos 60-70 de modelo de emulación para os países africanos de lingua portuguesa, por exemplo. Había varios exemplos que colocar aquí. Mas tamén hai momentos en que Portugal funciona como referente de oposición para Galiza. Isto é un elemento relativamente, unha funcionalidade, digamos, relativamente innovadora no sistema cultural galego, mas si é verdade que nos anos 70, a partir dos anos 70, e sobre todo no campo da codificación lingüística, Portugal funciona como referente de oposición para Galiza. Lembren aquilo de, e non vou entrar máis neste asunto, mas lembren aquilo de, linguas irmás, pero diferentes. Esta adversativa ten moito a ver con iso. Mas, en xeral, como digo, e habitualmente, as relacións son relacións de confianza, son relacións de confiabilidade, e son relacións que asentan, se me permiten retomar as dúas metáforas do título, asentan na trave e na chave. Quer dizer, na trave, no sentido de reforzo, de suporte, de preenchimento de carencias, de preenchimento de défices, isto que facía Teófilo Braga, isto que facía Rodríguez Lapa, estas funcións de asistencia identitaria, non é dicir, os galeguistas eran conscientes dos seus défices e entendían que Portugal, que era un sistema normal, en que a lingua funcionaba de determinada maneira, en que a cultura funcionaba de determinada maneira, que era o modelo a imitar. Este elemento de reforzo e de trave para asentar a casa propia e tamén para contribuir á casa común, se me permiten continuar con esta metáfora. Esta é a idea de trave, de reforzo mutuo, de preenchimento de lacunas, etc. Outra das funcións, ao lado desta de suporte e de reforzamento, é a de chave. Brevidade. Ben, pois dádeme 3 minutos e acabo. E disculpai. A chave, en fin, nós damos as chaves da nosa casa a aquelas persoas en que confiamos. Sí. Si confiamos en sistemas, eses sistemas poden funcionar para nós como chave dese relacionamento. E reparen, a Galiza achega a casa común chaves. A chave do mundo hispano, por exemplo. Sí? Achega. Mas tamén achega as chaves que permiten todos os enclaves galegos no exterior. Os centros galegos, en todos os territorios galegos no exterior. Esa rede distribuída tamén achega ese tipo de chaves. Igual que outros achegan outras chaves. Mozambique achega a chave do Índico, Angola e Mozambique a chave da África, etc. As chaves son un elemento importante. En canto a reflexións, deixenme apenas colocar o seguinte, dicer o seguinte. Falábamos de que o grau de institucionalización e a situación política determinan o relacionamento. Bon, se iso é así, nós neste momento estamos a viver un momento de oportunidade. Un momento de oportunidade. Por qué? Porque a Galiza conta cun aparello político propio, que ademais permite relacións a varios níveis, na Unión Europea, na Eurorrexión, Galiza-Portugal, etc.
a situación sociolingüística da Galiza fai con que aquilo que era sentido como unha ameaza, o portugués, cada vez se comeza a sentir máis como un aliado, xa non como unha ameaza. Existe un cuadro legislativo específico para regular o relacionamento, a Lei Paz Andrade. Isto é unha lei que, ademais, foi creada con consenso, por unanimidade das forzas políticas representadas, que emana da sociedade civil, sí? E que identifica, ademais, os campos de accións fundamentais, non? É dicir, que son o ensino, os medios de comunicación, e que é, como digo, unha oportunidade, aínda sabendo e tendo en conta que o proceso de implementación da Lei Paz Andrade e o proceso de implementación do relacionamento e de construción da galeguía pode xerar resistencias. Será obvio dicelas aquí, mas, en fin, da parte portuguesa, que Galiza se pareza a Portugal ou que sexa como Portugal e que estexa na España, rompe un pouco o seu esquema nacionalitario de construción identitaria, rompe un pouco. Hai máis, o simplifico por aquí. Da parte galega, o grau de castellanización das prácticas lingüísticas e culturais galegas interferen no relacionamento. O grau de consciencia lingüística unitaria das populacións galegas e tamén das elites, daquelas persoas que acumulan capitais na Galiza, tamén teñen a ver co tipo dese relacionamento e tamén pode ser unha resistencia. E en última instancia, e acabo xa de verdade, o grau de suficiencia das ferramentas e o grau de eficacia dos modos de relación. Iso vai ser central para o relacionamento. En outras palabras, que estamos dispostos a facer desde a Galiza se é que nos interesa o relacionamento, se é que ese relacionamento vai ir na chave do ben común, de criar benestar e felicidade para as persoas, que estamos dispostos a facer para que iso sexa así? Estamos dispostos a aumentar o grau de eficacia dos modos, o grau de eficacia das ferramentas? Coloco apenas un exemplo. Está aquí Xil Hernández. Xil Hernández participou na elaboración da programación de lingua e literatura galega de BUP nos anos 80. Naqueles materiais, a literatura galega de BUP contemplaba un par de temas sobre literatura portuguesa e lusófonas, porque un par de temas específicos sobre literatura portuguesa e lusófona, e falábase de que a literatura portuguesa e as literaturas de expresión portuguesa son un complemento adecuado para facilitarmos unha visión universalizadora da nosa cultura. Para além deses temas, había moitísimas epígrafes, eu contei 27, mas, en fin, moitísimas epígrafes noutros temas xerais, temas da Galiza, en que eran incorporados outros conteúdos do conxunto da lusofonía. Naqueles manuais dos anos 80 había mapas que eran como este mapa daqui, era o galego portugués no mundo, e os rapaces, as raparigas daquela altura estudaban por este mapa. Eses mapas a partir do ano 82 foron sustituídos por outros mapas. Un mapa que representaba as 4 provincias da Galiza e aqueles territorios limítrofes al este, non é? Somos o que comemos en grande medida e os mapas representan a nosa visón do mundo, e non é igual formar xente educada nuns mapas que noutros mapas. Ese tamén é un labor que nós temos que entendo que temos que facer aquí. De nós, da institucións e sociedade civil, depende aproveitar esta oportunidade, depende apurar as nosas ferramentas e dotarnos de instrumentos institucionais que contribúen para fundar a galeguía. A nosa sobrevivencia como comunidade, a nosa felicidade individual e colectiva, a nosa capacidade de acceder a bens e recursos depende en grande medida de estarmos á altura deste reto. Obrigado pola atención.